o Ourense volta a pisar o Couto e espera que non sexa a última vez nesta tempada. Logo dunha noite absolutamente de película en Vilagarcía, no día de hoxe recibimos ao Celta C Gran Peña, no que será a ida desta final de playoff pola parte galega. Veremos que tal se lle dá a UD o que pode ser un paso máis na pelexa polo ascenso de categoría á Segunda Real Federación.
E deste xeito como chegamos ao final do partido, foi unha mágoa, foi un partidazo, todo hai que decilo, pero é certo que marchámonos a Barreiro máis ou menos do mismo xeito do que comezou esta eliminatoria, esta final dos playoffs pola parte galega. É certo que a Unión Deportiva Ourense foi superior no maior treito do partido. Despois hai que ter en conta, lóxicamente, a efectividade dos xogadores do Celta C Gran Peña, que hoxe anotaronlle 3 goles a Cobo, que isto evidentemente é noticia. A boa noticia neste aspecto que nos levamos é que os nosos atacantes siguen máis que enchufados. Hoxe Samu con ese gole, por suposto, un doblete de Luismi, que está acabando esta tempada do mellor xeito posible. Fanos agarrarnos, non, a esa ilusión de que, lóxicamente, todo é posible neste treito final da tempada. Nada máis, vémonos en Barreiro, se nada cambia, a 6 da tarde o próximo domingo. O ambiente xe no Couto foi excepcional e coidamos que en casa do Celta C Gran Peña esa marea vermella que nos acompaña ali onde imos tamén faga unha festa do fútbol ourensanista pese a estar a kilómetros de distancia. Vémonos na próxima. Chao!